en barco, 17 días. 17 días, madre 17 mía. días. E dábamos ben de comer. De comer sí, pero eu non podía comer, porque Devolvíamos. devolvía. Menos mal que había un matrimonio que casou por poder, e eles iban ao comedor e traían o pan de ayer, hoxe, porque o do mesmo día era puro bacalao. A viaxe en autocar foi todo un dilema. Porque resulta que, a ver, era unha nena, porque realmente eu era unha nena, salida dun pueblo que non sabía nada, e nada, salgo de Ourense, e eu creo que a medio do así, empecé a sentirme mal, e a vomitar. E claro, non iba con meu marido sola, porque iba a familia do meu marido tamén, como se... Me recuerdo que iba un interventor, ou un revisor, como se llame, iba avisando con unos altavoces de aquella época, por favor, no rocen nada las vías, porque escoltaba casos que había habido accidentes de tirar botellas e todas esas cosas, os iban avisando. A chegada lá foi distinta. Eu ali levaronme de expedición e vamos como os becerros, marcados, e íbamos deixando noso, claro. Pero nos íbamos de expedición. Pilar. Puñános unha chapa ca fábrica que iba. Entonces, ao chegar ao tal sitio, os que íbamos para aquela fábrica baixábamos. E dábamos de comer, comemos en Colonia, arroz cunha porquería dunha carne que iraba mal. Xa viñan a esperar a expedición. Claro, viñanos a esperar os jefes de personal da firma. Fomos con un contrato, tuvemos que pasar reconocimiento médico, primeiro o español, e segundo o alemán, que precisamente hasta nos miraron a dentadura, a ver se teníamos a dentadura ben. Eu dicía, onde estará Alemania? Onde estará Alemania? Fíjate tú, naqueles tempos. Eu, 17 anos. Eu 45, e eu 4. Eu un veces 3. Eu 17. Bueno, dous en Austria e os restos non. Onde estuveches en Alemania? En Austria. Pero en que sitio de Alemania? Na Alemania, en Hannover. Eu un estupa. Estupendo, sí. Pois eu, con 18 anos, meus pais estaban en Alemania, cos meus irmãos pequenos. E con 18 anos, eu non quería seguir aí sola estudiando en Ourense. E deixinme que me buscaran que iba para lá. Era unha empresa que fun pesar a empresa, resulta que, pois, fun o tren como todo o mundo e tal, e ao chegar ali, xa non me acordo moito, pero leváronnos as que íbamos para esa empresa, leváronnos a todas para unha residencia de mulleres. Bueno, eu puxeme a ordenar as cousas, apareceu por ali un señor e díxome, Doménica, que tiña que ir a traballar. E eu non entendía nin inglés, o sea, nada, nin italiano, nada. E eu, Doménica, dixen domingo. Bueno, claro, outro día eu non fui a traballar, hasta o domingo era, non sei, pero igual era miércoles ou así, eu non fui a traballar. E resulta que apareceu ali un señor e dixo que o acompañara, que fora detrás, bueno, levoume á policía. A policía trouxe un intérprete. Estando ali, falaron con o meu pai, e o meu pai a recollerme. Ele queríame mandar para España, pero o meu pai falou ali non sei con quen falaría, que non me puderon mandar, porque o que tiña que facer era porme un intérprete. Entonces non me puderon mandar para aquí, e entonces deron unha carta de libertad. Así que a vida non é tan fácil andando por o mundo adiante. Non. Pois collín e funme para lá. Decidimos que era o país que eu podía máis fácil, porque Suíza sí estaba moi cerca, pero resulta que había o problema do idioma, e ali o idioma non había problema ningún. Houve quen comprou comida de perros pensando que era outra cousa, enlatado. Eu tiña un libro. O libro miraba por ele, viña en alemán. O libriño, cando iba que me facía falta cualquier cosa, miraba no libro, como estaba en español e en alemán, eu decía en alemán. Pois eu nunca tuve eso. A ver, eu, como traballaba con o marido xa se desenvolvía máis, porque xa estuvera antes. Entón, eu, cando unha cosa non entendía, dicía, Pedro, que me dixo? E el soplábame. E acórdome unha vez que estaba traballando e dixo o patrón, Dolores vai buscar algo a cabe. A min dame a impresión que entender o que me dicía. Despois cheguei ali, empecé a dar voltas e non sabía o que era. Entón, subo por as escaleras e digo, Pedro, que me dixo? Entón, había un señor alemán que andaba cas ambulancias e dime,
Dolores, teto mu! Escollín a cabeza de ternera e subinha. E dime o patrón, dice, Dolores, aunque botes non sei cantos anos me dixo en Suiza non vas a aprender francés. E non, vamos ver. Dixenlle, vamos fazer un aposto, este do español e o francés. Entonces, a partir daquel día, palabra que escoitaba, palabra que escribía. E antes do ano eu dominaba moi ben o francés. Ao principio, como en todas as partes, hai que se adaptar. Eu hoxe podo dicir que, se os te quere, domino mellor o francés que o español. Porque baches aí moitos anos, levan moitos anos. Por a boa razón de que cando me fun era moi nova e aquí fora moi pouco. Ou sea, Oye, eu... ao colegio fun hasta os 12 anos. Mira. Hasta os 12 anos. Despois tuven que traballar. Logo isto. Sí, despois tuven que traballar. E ali adapteime e tuve posibilidades de facer algo de estudios. E ao mesmo tempo... Faltas tú si, Tenho dúas. Pois culla, que non a colliches. E de quen son? A história vai Un día, de feito, estaba traballando nunha casa que moi boa xente, que digo a miña irmá, moi boa xente, e a señora dicíame, madame, lesiva, e eu a lesiva, ele daba unha cesta, daba unhas chaves, eu non sabía por que quería que fixera, entonces eu baixaba no ascensor e iba abaixo, pero non sabía o que iba a fazer. Subín e baixei 3 ou 4 veces, pero nada. Hasta que chamei a miña irmá por teléfono e dixenlle que querían dicir a lesiva. Dixeme ir recoller a roupa ao tendeiro que tiñan abaixo. Eu estudiara no colegio francés. Aunque ao mellor había frases que non moi largas, como mellor non collía todo, pero ao saber o vocabulario a min non tuve problema ningún. Porque se me dicía unha tabla, eu sabía que era unha mesa, ou unha silla, ou o que fora, non? E axudei a moita xente, non é por nada, pero xente que nunca estudiara o francés ni nada, valeulle moito, porque eu axudaba a dicir, eche isto e tal. Estuve nese hotel, moi ben. Pois ali, non sei se dicilo ou non, pero bueno, foi traballar o que é agora o meu marido, e ali foi onde nos enamoraron. Porque se enamoraron. Eu traballaba nunha fábrica de tenazas. Madre mía, poña me gastaba máis guantes que... Eu cheguei á fábrica, puxeron Traballábamos unha cinta. nun armaril. E claro, nun armaril machábate todo. Estuve, aguantei 3 meses. E dixen ao maestro, yo se non me sacas daqui, bueno, eu se me entendía comigo, se non me sacas de aquí vou para España. Entonces, dixo, bueno, hai unha máquina aí que vai quedar libre, e se queda libre, pois vas para allá. Efectivamente, eran unhas cochillas, así unhas cochillas pequeniñas, para só chocabas a miña goma e xa... Que se non eu veñame nas armarillas non estaba, porque tú tías que traer daquela altura. Eu estaba na máquina das tapas, controlar que todas as tapas cayeran aos frascos, os frascos pasaban por unhas cintas a cocer ao vapor. Ese era o meu traballo. E tamén botei uns 3 anos. Agora le vou continuar en galego. Entonces, pois, foi para aquela fábrica, coloqueime nunha... Tamén era de conservas, e a min, pois tamén, tocoume de estar ao cargo de os frascos que había que envasaban outras mulleres de pepinos, cebollitas... Faía 4.000 contactos de Opel. Eu traballaba de Destajo. Mira se había traballo en Alemania. Traballaba de Destajo. Eu destajo tamén. Eu traballei 27 anos na costa. Na marca do Pujol. E eu na Mechela. Que tes? Nunha tienda, vendendo nunha tienda 27 anos. Non. E os outros traballei en casas. Me colleron nunha casa para cuidar dun neno, no co que estuve durante prácticamente todo o tempo que estuve nele. A emigración foi moi triste, pero eu creo que o máis triste que foi era a xente que tiña que deixar os fillos. Para min eso, eu cando me marchei, que estaba embarazada, a miña mamá dicíame, nena, déixame aquí o que Dios che di, espera, déixame aquí o que Dios che di, e dispor marchades os dous. Digo, non, eu voume agora, e o que teña, teño eu ali ou donde sea.
pero o meu fillo ou a miña filla non as deixo. Con mucha pena, con mucha ilusión, pero que también con mucha pena. Que dejé mi hijo con sus abuelos. Tendría, pues yo qué sé, tendría 5 años. A miña tuvena sempre comigo, só estuvo aquí onde a miña suegra 2 anos, pero aparte diso, tuvena sempre comigo. Isto é igual. E fixo os seus estudios. É silo. Sí, e ali está. Vai da Pacito. E o meu maior xa quedou internado nos Milagros. Sabía o colegio non. Eu tamén deixei a máis grande andar monxas aí. E o pequeno, isto naceu alá, porque estábamos aquí e faltaban, e caducaba o noso pasaporte. Para non o deixar caducar, dixo, pois vámonos. E naceu alá, na clínica Elizabeth, era monxas. E despois de que tiña 6 meses, trouxe no pai. E volvemos para lá. Xa. Quedábame aquí cos tíos. Eran 4 tías. Eu levei na para lá, estudiou alá. Pero puxeñan aquí ya outro... A rapaza fixo o tramo de básica, tiña 16 anos. Viñémonos por causa que dixemos para cuidar o papá, que lle deron... Quítalles. Quítalles. E despois, me hicieron aquí y me parieron allá. A los 5 años, pues me trajeron con mis abuelos, igual que mis hermanas. Me dejaron con 5 años, se volvieron con mi hermana la pequeña, con 3 años que tenía. Y nada, yo pues nada, me adapté, al ser pequeña me adapté a mis abuelos y a mis hermanas, que no los conocía, pero bueno, es cosas que se hacía antes. E que ao final non é igual. Eu fun de pequena para con 4 anos, estuve hasta os 4 anos vivindo cos abuelos, e despois os 4 anos levaronme para Suiza. Non é igual a miña emigración que, por exemplo, a da mamá. Sí, son distintas. Eu entre a añoranza dos pais, da nena, que hai mala, enseguida empecé a traballar os nervios. Tuve momentos moi baixos. Mamá, momentos moi baixos, pero estaba eu que podía que coidar. En la emigración siempre hay momentos bajos. 4 anos que criei. É moito deixarlos atrás. Sí. Pero bueno, despois foi pasando, e cada vez que o neno, e dicía yo, meu marido se vira por burato dunha pichadura. A miña quedou ca mamá tamén. A miña tamén quedou ca mamá. Da mãe te acordo meu Maite quedou ca mamá. de que a traía ela collendo no millo no alto dos ombros. É unha imagen que teño aí onde a vosa casa. Teño a tan gravada esa imagen que, madre mía. Os fillos a mí que deixados. Eu tuve a miña filla maior, Eli. Entonces, eu puxeme moi mala. De feito, estuve pues, máis de ano e medio, 2 anos, que non podía traballar. Entonces, a miña filla, pois, tuveron que traer os meus sogros para Asturias. E claro, pasaron eses 2 anos, e pasou outro ano, e eu digo ao meu marido, mira, temos que traer a nena para aquí, ou se non vámonos para lá. E como tampouco estaba moito pola labor de que levar a nena para París, pois entonces decidimos virnos. Foi cando tomamos a decisión de virnos, e bueno, viñámonos para Santís. Eu toda a vida suspirei daqui e sempre... O que pasa é que o fillo engañoume, porque tratamos de virnos e el dixo que sí, que se viña. Dicía eu, mira, te voy a empaquetar isto. No, ya déjalo que ya lo empaquetaré yo. No, ya... Eu dicía, cosa máis rara. Un día dice, mamá, tenemos que hablar. Bueno, puxámonos a hablar e dixo, yo pienso irme, pero hoy no. E dixen eu, bueno, pues vamos a hacer una cosa. Queres independizarte? Te independizas. Eu tiña unha conserjería. El día que quieras venir aquí vienes e nosotros nos quedamos. E dixo, no, mamá, también la casa que hicieron tienen que disfrutarla. Total que nos viñamos. E el quedou lá, e viñámonos como a pita sin pito. Vi os outros nenos ali na calle, os outros, e acordábanse os meus fillos. Hombre. E, pensando naquela, puxeme mal. E fui ao médico e dixeronme que estaban
cardiólogo e díxome que estaba mal do corazón, entón collemos vela e viñamos ver. E pois chegamos aquí e volví ir ao médico outra vez. E foi ao doutor Temis, e dixeme, non tienes nada, ni nunca lo tuviste. O mío tamén os nervios. Os nervios. Ainda fai 10 anos que nos viñemos. Eu estuve en 42, alá. Veu a filla, o fillo está casado alá. Pois eu regresei por causa do papá que lle dera un trombose nas pernas, estaba ca miña cuñada, co meu irmão, pero tiña 4 fillos e iba lle vir outro. E tamén tiña o suegro. Entón sabía que aquí quixo non levar para lá, pero contestoume, árbol viejo trasplantado non cría raíces, e non quixo ir. Entón tuveme que vir para cuidalo. Eu non levei os fillos para ali porque depois de 6, se os levo para ali, hoxe tiños todos os paragallaos. Saquei os matrimonios cunha yugurlava, cunha alemana, cun italiano. E agora teño todos os Eso é certo. Como chocan deles cando quero. Eso é certo. Cando empezábamos a estar ben foi cando nos viñamos, pero había que decidir. Ou quedarnos, estes medraban, estes viñas de moi vagana para aquí, e despois era unha decisión que estaba nunha edad, os outros tiñan 11 anos, e esta tiña 14, os 15 anos tiña. E había que decidirlo. Entón decidimos vernos e ala. E así foi a nosa vida. Pero se vives moito mellor aquí que alá. Bo. Que ibas correr as juergas que te corres aquí alá. Sí. Non, eu ali pasei no ben, Tamén si porque éramos moi unidos todos os veciños que estábamos por aquí, ali. Sí, pero levabas outra vida que non levas aquí. Teño aquí algunhas fotos que guardo con moito cariño, aqueles recuerdos, e bueno, aquí están. Podéis ver. Esta de aquí era o que era a miña jefa, Silvia Smith. E eu era aquí, Elvira Méndez de Asoré. Dos recuerdos. Y bueno, esto es lo máximo. Para mí es muy sentimental, muy sentimental. Realmente eu fui feliz. Eu conto de sempre, tú estás fora e ois falar en gallego ou en castellano e que digan misa. É a mellor cousa que parece que te salta o corazón. Venezuela é un país moi bonito e gustaríame algún día poder volver. Eu só quería ter unha casilla. Inaugurei aquí en Francia hai 40 e tantos anos. Pilar, eu son Francisca Costa Blanco. Escusaba dicir Pilar. Ahora sí. Bueno, claro. Volvo outra vez. Bueno, pois vale. Eu chámome Francisca Costa Blanco. Estuve en Alemania 17 anos, nun pueblo que se chamaba Pugen-Odenwald. Pertenecía a Stuttgart. Eu chámome Pilar Iglesias Lamelas e emigrei a Alemania. Estuve en Lindau, Odense, que hai un lago grande que se chama Constanza, que pertenece a Múnich. E ali botei 3 anos. Eu chámome Paz González González. Estuve en Alemania, que pertenece a Düsseldorf. E botei ali 3 anos. Nada máis. Son Josefina González González, emigrei a Caracas, Venezuela, e estuve en 35 anos. Eu, Victoria Gómez Martínez, estuve en Francia, en París, 45 anos. Eu chámome María Requejo Baliño, porque estuve en Alemania 17 anos. Estuve en o pueblo era Sessen, pero pertenecía a Hannover. E nada máis tamén. Fila Vázquez Gómez. No ano 72 emigrei a París. Chámame Elvira Méndez de Asoré. Chámame Concepción Bretaña Estevez. Fume para Suiza. Estuve en 42 anos. Chámame María Asunción Blanco Fernández, estuve en Suiza, botei 14 anos de pequena e 4 de casada. Son Dolores Fernández Sinde, estuve en Suiza e estuve en 13 anos.
Son Emilia Fernández Sinde, estuve 2 anos en Logroño, 1 ano en Vitoria e 2 en Suiza. Son María Dolores Gómez Bretaña, estuve 2 anos en Alemania. Son María Concepción Gómez Fernández, nacín en Venezuela, vime cun ano e medio a España, volvín marchar con 18 anos e estuve en 4 anos. Yo soy María Rosa Méndez Pardo, nací en Venezuela, vine con 5 años y regresé después con 18 años, 2 años y medio. Aquí las duas primas aquí que nos ¿Vas a hacer plano abierto? Yo... Vale, sí, porque la mía Cando empezamos? podemos pechar más. Cuando me diga el señor camarógrafo... Cando gracia cando fai un pouco. ¡Grabando! Acordaste cando estuve en Suiza? Sí. Mira, Aló, que se pasou? Pasou que iba para traballar e tiña unha veciña que era italiana. Sí. Eu salí no portal e dicíame, madame, pinga diagona. E ela repetiume 2 ou 3 veces. Eu dixen, revolvíme e dixen, ya, con a pingaracha, tío, a mí non me pinga. Despois fun a comer na miña irmá a mediodía, que solía, de que facía traballo, iba a comer con elas, e dixen, mira co que me dixo a veciña, que me pingaba a cona. E a miña irmá dixeme, date a volta. E deime a volta que era que levaba a falda descosida, e en italiano, pois, chamanlle a gona, chamanlle o bordillo da falda que estaba descosida. Así que mira co que fun para que era a Suiza. Ai, pero vos que tal aburrides. É que isto, mira que dúas loquitas. Dúas loquitas.